Bueno, pues estar mucho más con la familia. Yo creo que es aprovechar justo este tiempo de vacaciones, entre comillas, para poderte juntar con quien no puedes estar durante el resto del año, familia o amigos cercanos. Si significa algo, no, nada, absolutamente nada, no, para mí nada. Unas fiestas como otras cualquiera que yo borraría del mapa rápidamente. Alegría, xuntanza da familia, armonía e moitas cousas máis. Unha maravilla, estamos moi contentos todos de nos xuntar e, bueno, sempre nos fixo moita alegría o Nadal, sempre. Pois un tempo de familia, de afectividade, de unión, de socialización, de convivencia, é bonita, inda que a partir de certas edades a mitad da familia falta e entonces tamén é un pouco de tristura, añoranza, pero bueno, a Navidad é algo moi bonito. Pois para mí eu penso que tamén é un momento no que a xente ten un pouco máis de tempo libre para quedar con, que digamos como abriga, para quedar coa xente que te importa ou que queres estar con ela e que ademais tes excusa. É dicir, que podes coincidir ben con eles. Para min é máis eso, e logo tamén coa familia e cenas, sobre todo cenas, eso é moitas.